ter a túa libreta personalizada de maneira artesa é xenial, pero moito cuidado cas agullas. El proceso, pues, para mí foi moi duro porque me pinché moito e me costou moito pues, coser estas partes, y... pero o resultado queda moi bonito. Todo traballo ten a súa recompensa e velai o resultado final. Esta e outras actividades son as que podemos ver nos obradoiros infantís do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Ademais de achegalos os artesanía e as tradicións, o que conseguimos con isto é de algún xeito conciliar a vida laboral e familiar, sobre todo nesta temporada de, de verán que é cando máis dificultoso é para as familias precisamente. Un total de nove cursos nos que 30 nenos de entre 8 e 13 anos xa aprenderon algúns dos oficios que facían os nosos avós. Fixemos dende eh, obradoiro de libro e fim fixemos grabado, fixemos eh, instrumentos musicais, fixemos reciclase con, con, con periódico, fixemos cestería, eh, fixemos madeira, e, bueno, esta semana toca co os mesmos sobradoiros, con rapaces un poquinho máis, máis maiores, que son estes daqui, eh, teñen tamén a maiores eh, cerámica, e tose tradicional. Quizáis no futuro algún destes rapaces sexa todo un artista imaginación non lles falta. Incluso hai nenos que son super, super creativos, pedironme rotuladores de TEA, están eh, combinando o rotulador coa agulla. Todos os talleres están impartidos por mestres artesáns, aínda que son os propios rapaces os que nos explican algunha das pezas que están a crear. Estou cosendo unha libreta para despues poderla adornar e usarla e é moi útil. Tuvimos que coserlos, recortarlos, despois cos, bueno, outra vez coserlos e eh, e despois pintarlos e foi bastante divertido. Xunto coa conciliación familiar, os obradoiros tratan de concienciar os máis cativos mentres aprenden de forma divertida. Están haciendo unha cesta de periódico. Lo estamos haciendo a base como se si láminas de madera ou de castaño, como era antiguamente. Entonces, a idea é hacer un cesto Mas ou menos de 20 por 20. Entonces, el objetivo de ellos é para que vean que se pode reciclar todo tipo de material, tanto como cartones, revistas, bolsas. As actividades rematan mañá e toca facer balance. O resultado parece que foi moi positivo. Como todos os anos, a participación satisfactoria, os profesionais que estiveron con eles, tantos artesáns como os monitores fantásticos e a participación infantil sempre unha unha maravilla disfrutala. Unha gran oportunidade para que os máis pequenos do fogar aproveiten o tempo libre ao mesmo tempo que descobren parte da nosa cultura popular.